Como é tradición, a segunda fin de semana de agosto, Porto do Son rendeu culto a un dos seus produtos gastronómicos estrela, como é o polvo. Durante 2 días, o sábado e o domingo, a vila converteuse en polo de atracción para os amantes deste manxar da nosa ría. ¿Qué comeron? Pulpo, empanada, la peirada, bebemos o normal. De todo. De todo un pouquiño. Vinimos una vez y al final nos llevamos más de 15 años viniendo. Cojonudo, muy bueno. Vexo eu que boa, o sea, eu estou intentando rabuñar unha tallada, Sí, pero boa. yo la pena que me he quedado sin pan para seguir untando. Da preparación ao estilo tradicional encargouse un ano máis o afamado polveiro veloso. Como actividades paralelas, os asistentes puideron disfrutar tamén dunha exposición realizada pola Asociación de Redeiras de Porto do Son e tamén de varias actuacións musicais, entre elas a da banda da Balbina.